No, no, no. no, no, no. Pois Antigonia é un, un proxecto contrainformativo, é eh, un nexo informativo que, que eu coedito coa Daniela Ortiz, un proxecto que levamos as dúas dende aí, pois dende decembro de 2010, vai xa tres anos. Eh, fundamentalmente o que pretendemos pois é visibilizar certos contidos que queremos que ou ben teñen un tratamento nos medios con de masas, eh, Pois que creemos que en certo modo pois poden cubrir as realidades non ou eh, que directamente non se tratan nos medios de comunicación de masa. Non? Eh, fundamentalmente como funciona É a través da contraposición de links, es decir, é un formato bastante sinxelo e que eh, poisis parte un pouco da do, do, do difundir materiais a través das redes sociales de maneira inconexa, ¿no? pois nos, a Daniela Maixeu publicábamos moito por Facebook, publicabas X noticia e a continuación eu, eu, do, do país, e a continuación colgabas rapidamente no comentario a de caos en la red, para dar unha visión un pouco máis, máis de conxunto da, do, do tema a tratar. Non? E decidimos montar un blog, un blog, un blog vertical, clásico, eh, eh, o funcionamento é ese moi sinxelo, non? Dicir, pois ou ben tiramos de imaxe, en vídeo, de foto, ou o que sexa, máis ben a nivel de imaxe, e despois contrapoñemos, pois eso, tiramos o link da vanguardia, o link da, da mesma noticia ao país, o que dá caos na rede, o que dá rebelión. Tratando un pouco de facer ese exercicio que sempre se di, non? de, de tentar de ver todas as fontes, de ver todas as versións dun mesmo feito. Non? e é un pouco como, como nace. Eh, co paso do tempo, pois, eh, te, fomos engadindo pois, unha selección de vídeos, unha selección de audio, comenzamos a facer algunhas entrevistas, comenzamos tamén a encargarlle a colegas, que, colegas, a compañeiras que fixeran que fixeran pois, determinada entrevista a X persoa porque considerábamos que tiña un coñecemento maior do, da materia, non? Neste caso, por exemplo, Rafa Marcos eh, fixe unha entrevista, unha serie de entrevistas eh, na que lle fixe unha a, a Giuseppe Campuzano, bueno, a, eh, sobre... Dependendo un pouco da materia que queremos tratar, se non estamos capacitados, facemos a nosa, se non, pois, pois directamente comentamos a alguén que queremos que está capacitado, non? Eh, non sabería que dicirche máis. foi máis unha cousa de, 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 de inercia, creo que de, que de pensalo, non? E, tamén é certo que o Antigonia que que alguén pode ir agora hoxe a ver na página web, pois mm, é bastante distinto de hai tres anos, non? É dicir, pois se cabe ao principio, pois puñamos 15 ou 20 links por post, eh, 10 imaxes, e, pois mm, temos ido cara a un cara un perfilar un pouco a cousa e sintetizar un poquiño máis, non? pero non sei, si que é certo que hai agregadores de, de, de noticias non? é dicir, ao principio nos preguntaban pois pues, esto que é un agregador de noticias? pois pues non, tampouco é un agregador de noticias non? É dicir, nos, o que si, o poderia dicir que é é dicir, que se trata de construir un discurso sen, sen facer discurso non? é dicir, nos eh, onde se pode dicir que que non hai intervención nosa o porque nos non redactamos xeralmente en tres anos creo que fixemos cinco ou seis textos, é dicir, moi poquinho, non? O que facemos é tirar da, das propias fontes dos medios, eh, podese pensar que isto é neutral ou que é aséptico, non o é, é dicir, hai unha selección de contidos, hai unha xerarquización, igual que hai nos medios de comunicación, é dicir, hai un... Eh, está detrás o no que nos pensamos, obviamente, non? É dicir, non é eh, neutral, nauticonia.com, non? Dende logo que non. Sí, de logo, sí, sí, sí. É dicir, Antigonia nos traballamos no campo das artes, da, da, da arte, non? Eh, eu dicía unha vez, así un pouco con Sorna, que Antigonia é, en certo modo, a nosa ximnasia revolucionaria, non? É dicir, nos facemos proxectos de investigación que nos levan un certo tempo e que, pois, dos que se fundamentan nun montón de materiais, que van saindo a medida que os imos recollendo ¿no? por Antigonia. É dicir, nos... é, a inversa, é dicir, a través da, da, do exercizo de, de, que facemos a través de Antigonia, Eh, recollemos moitos materiais que despois condensamos en proxectos pois, con máis corpo ou máis concretos. No? Pero si, sí, dende logo, hai, uh, sí, hai, hai, un, hai un claro... Como dicilo? Si, sí, hai unha intención política aí detrás. Eh? No, eu, eu, creo que non. Creo que eh, en línea se no. non? É dicir, creo que... Eh, tamén a nosa práctica é unha práctica que, que linda moito co, co mediactivismo. Exactamente, é dicir, os nosos proxectos... Eh, moitas, na maioría dos, dos casos, eh, pois se nos dice que isto non é arte, se isto é periodismo, se isto é activismo, to, todos eses debates que a min... Di, mm, non acabo de comprender moito, non? porque sempre me parece como que se diden de posicións moi, moi, moi ríxidas, non? Dicir, eu... A miña formación, é, eu estudiei Direito, non? Solicitación Direito e despois fixen Fotografía. Fotografía documental, é dicir, documental netamente, non? E a miña chegada á arte, pois pues, é a través de coñecer a Daniela Ortiz, que estaba facendo estes proxectos, que cando os vin, pois, pues, pois pues, eu directamente non pensei que fosen arte, porque é certo que a arte que, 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 que o cidadán medio pode ver, pois pues, é esa arte burguesa contemplativa, non? E o que Daniela fai, pois pues, é, pra min é medio activismo non? Para se, se se dende, dende a posición da arte, pois é, a arte hai xente que di que non. Decir, eu creo que en liña xerais non hai esa componente creativa na, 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 na loita política e cando hai se se considera arte é dentro do mundo do arte, é os nosos traballos o cuestionamento dos nosos traballos como arte só ven dentro do mundo da arte non? os traballos, a recepción dentro do mundo do activismo, ou, é, dicir, é ben raro falar destes termos no do mundo do activismo, pero cando son consumidos, non? por dicirlo unha maneira, por xente que está metida nas loitas políticas, non hai un cuestionamento de si é o arte ou, ou, ou o que é, é é un un traballo ou un arquivo ou o que sexa que é válido para a loita e como tal se considera, é punto, non? Quer un debate que me parece que pois pues iso, non, que ven dendo den den, do, den do arte, dendo mundo arte, non? Que mí, eh, que non me interesa en absoluto. Sí, é que é moi é que que ten é que é moi sinxelo ¿no? na, súa, na súa forma, no seu contido tamén, é dicir, non. Entón é moi dixerible, digámolo, non? A vez pois, pois, eh, facilita a, a recepción de certos contidos, porque os textos xuntos nun mesmo post acerca da mesma cuestión, a ti te interesa saber que pasou en, en X cousa e, e, hai un post feito e ali está a información. Eh, certo é que... Eh, As redes sociais fan moito, non? Non sabemos moi ben canta e a recepción, porque as visitas son pois non moitas, son ponlle 200 ou 300 ao día, pero sí que é certo que despois eh ves que a xente o utiliza como recurso como arquivo, non, é dicir, eu creo que a Antigonia se agora mesmo ten un valor importante o de arquivo o de arquivo de enlaces, ¿no? sin ser un agregador de enlaces, no que tites aí centos de millóns de enlaces, hai unha colección, un arquivo de enlaces que nun tercio, nun pouco máis, o tema principal é o migratorio, eh, e creo que a especialización, en certo modo, o, o feito de ter... Eh, non sei, que o camiño levou nos, digamos, a traballar máis o tema migratorio por razóns probablemente biolóxicas, biopolíticas, e, e, por unha razón de emerxencia social, non? O de que, do que, que ves ao redor. Nese sentido, sí si que creemos que hai un valeiro no, nos medios contrainformativos e eh, no movimento tamén, non? Pero falando da recepción, falando da Antigonia, creemos que nos medios contrainformativos o tema migratorio non nestas últimas etapas, pero sí si que hai un valeiro no no tratamento da cuestión. Non? Sí, sí, si sí que poderia. Eh. exemplos concretos, non? Quer decir, eh un un exemplo concreto, non é, un dos proxectos dos últimos proxectos que fixemos é este NN 15.5 15.518, que é un proxecto eh que parte de posts feitos, non? É dicir un proxecto que trata sobre as unha que básicamente eh, parte dunha lista que nos atopamos eh, elaborada por United na que hai presentes 15518 mortes de persoas sen identificar. Eh tentando entrar nas fronteiras na, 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 Unión Europea, é dicir, nas fronteiras internas externas e externalizadas da Unión, é dicir, hai mortes reportadas en, en Arxelia, hai mortes reportadas no Mediterráneo, mortes reportadas no territorio do Estado e mortes reportadas en, en Alemanha. Non? É dicir, esa é unha lista que nos atopamos eh, elaborando un post. No? E a partir desa de lista pues, facemos o proxecto en N15518 eh, 15 no que pois... Pues, unha tese que nos mantemos en Antigónia dende, dende hai tres anos que, que a cuestión migratoria non está ca suficiente presencia que ten que estar nos debates dos movimentos sociais nos levámola eh, tirando pos durante tres anos e con este proxecto digamos que concretamos un pouco, o sea, que explico xa así rapidamente en que consistiu nos pois isto, a tese central é esta, non? A cuestión migratoria, a cuestión migratoria cando nos falamos de 15.518 mortos non identificados, que unha lista elaborada por unha ONG, é dicir, non é unha lista, non son datos oficiais dos estados, non? Reportes de prensa e así. Eh, non está presente, si sí que hai presencia migrante nos movimentos, pero non a cuestión cando falamos nestes termos, non? Entón, o que nos fixemos foi invitar a a figuras representativas dos movimentos sociais, voces importantes como a Colau, como a Arcadio Oliveras, como David Fernández, isto en Barcelona, no? eh, Arcadio Oliveras, seis ou sete persoas eh, cunha voz importante, pero que non se caracterizaban por traballar a cuestión migratoria especificamente, si que non sabemos, sabíamos que eran, que, eran, que eran receptivos a esta cuestión, ¿no? eh, entón os invitamos a facer unha charla, unha conferencia, unha xornada ciudadana, se chamou, eh, na que se ian falar dos temas que se falan no 15M, dicir, a vivenda, a sanidade, en dereitos laborais, non? E, sin embargo, o que pasou cando, cando chegou o público, chegaron 300 persoas, o que ocorreu foi que pois, todos estes, digamos, estes tótems do, do movimento 15 mallista, eh, pois o que fixeron foi ler a lista caso por caso, non toda unha parte da lista leron, e foron lendo data, número de corpos, lugar onde se topou, como, se, como, como correu a morte. Non? Facendo deste modo unha declaración a través de, da de lectura desta lista, non? todo o mundo esperaba ver unha, unha, unha charla clásica sobre quincemera, que lle digo eu, e, e o que atoparon foi a lectura desta lista, non? que nos consideramos por outra banda que todas eses reclamos que se están facendo dende a sociedade civil europea pois está sustentado sobre estas 15.000 mortes, non, decir. E creemos que se ten que falar, no? ser, entón, unha tese que nos vimos mantendo aos poquiños a través da Antigonia finalmente concretámola neste proxecto, no? Traducimos a lista e houve un reparto de da a lista cos 15.000 mortes foi repartida na sala, decir, eh, eh bueno, pois creo que este un un exemplo bastante claro, no? Creo que se houve boa recepción dende eses sectores, foi dende de sectores que puderan ser críticos, porque nos temos sido moi críticos dende o principio. Dende o principio nos consideramos o 15M e a revolución das prazas europeas como unha revolución blanca europea de clase media, na que o... O a cuestión migratoria, como se dicía anteriormente, non está presente, a cuestión colonial é unha cousa que, que ti a plantexas neses ámbitos, ou plantexas neses ámbitos era unha cuestión de marciano, te, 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 trataban, non? Entón, non sabería como dicir, é, dicir, é certo que Antigonia nace oito meses antes da, da, da ocupación das prazas e que, bueno, pois, pois sí que é certo que houve un, un pois, maior recepción debido a que tamén houve moito movimento a través das redes, eh, pero non, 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 creo que sexamos especialmente seguidos por, por dar cobertura ou por tratar o tema do 15M, porque cando temos tratado en xeral, quitando cargas policiais e demais eventos eh, violentos, mm, pois non foi de maneira moi complacente, sempre se un punto bastante crítico. Eu creo que, que a, rede, a rede pequena que nos temos de colaboradores é unha rede pequena de colaboradores e colegas. son colegas de... son amigos, en certo modo. Decir, Nos temos feito xe alguama chamada se alguén queria colaborar, eh, non, hai, non non quitando os catro achegados ou, ou 10, poñe que sen total, pois eh pouca xente colabora con Antigonia en realidade, non? Salvo que nos vayamos a a, a solicitar unha colaboración. Dicir eh colaboradoras, pois a primeira creo que foi Rafa Marcos que citei antes, o Nuria well, Marcelo Espósito, o Breixo de Barros, o Tueti, eh, xente que nos manda enlaces. Ao final tamén eh, é fácil colaborar con Antigonia, non? Porque simplemente suxerir, oi, atentos a isto que pasou, dir, non podemos tampouco ver todos os medios, nin, nin de máis medios, nin contrainformativos, nin de ninguna maneira, non? Entón, pues, a, a rede é un pouco que a xente lle gusta porque sin xelo é limpo eh, envía material, non? Pero non tanto como para que elaboremos un post como para que se vimos tal ou cal cousa, non? Despois nos eh, formamos parte dende aí tres anos tamén da campaña polo feche dos CIES da, de Barcelona, tanque máis CIES, e sí que aí hai unha transferencia importante, non? É dicir, non é que traballamos no arte, estamos aí, non? Dicir, non son, traballamos cas compas que son da campaña, entón sí que moitas veces o que pasou foi que proxectos nosos que traballamos con imaxe pois acaban sendo tomados pola campaña. Agora mesmo aí, non sei se as vistes unha ultim, por esta última mortes en Ceuta ou unha concentración, mellor vistes as imaxes, A campaña ten unha serie de imaxes de de retratos, no? De de mortos en procesos de detención ou ou deportación na nas fronteiras da Unión Europea ou en centros de internamento para estranxeiros ou ben eh en durante procesos de deportación, no? Eso esas imaxes, concretamente esas facianas son eh os nomes que sí que viñan na lista de United, é dicir, a lista de 15.518, os 15.518 son os no name, é dicir, os non identificados, pero a lista, cando comenzamos a traballar con ela, tiña 16.200 e pico, que sí que tiñan, esas, esa, esa pinza de 800 sí que tiñan nome. Entón, a través desa de lista, nos empezamos a buscar os, as imaxes desta xente, das que tiñamos o caso da morte, non? Eh, e a recopilar estas imaxes. Non? Entón, todas esas imaxes parten da lista e agora son utilizadas pola campaña polo feche dos CIES que se utilizan en todas as manifestacións. Non? A lista mesma é unha lista que en todas as concentracións se emprega para recordar os desaparecidos non, non identificados neste caso, non? Eh, probablemente, pero claro, isto non é xa unha colaboración, isto que nos formamos parte da campaña por fecha dos días e xa está, non é, non é que hai que unha colaboración, digamos, de tipo entre colectivos, non? É nos formamos parte dela e, eh, bueno, pois por aí vamos materiais. Si sí que é certo que con, con, pois pues sí que hai unha relación máis de colectivos media activistas con, pois, pues, con proxectos como, como Fotomovimento, con proxectos como 15MBCNTV, que están facendo un traballo espectacular, con proxectos como la Tele.cat, unha televisión autónoma que emite no 37 da TDT no Maresme, é dicir, un proxecto tremendo, non? Eh, sí que con, con estes colectivos hai máis hai máis unha relación máis de tipo colectivo. Unha da unha dos dos, um, das colaboracións así que, que che podería contar así é que, que, personalmente creo que funcionou millor foi cando desaloxaron a nave das 300 eh, en no Poblenou, en, en, Barcelona eh, alrededor do, de 200 persoas quedaron na rúa ou estiveron temporalmente un mes en albergues e xa quedaban na rúa o caso é que Ibrahim Aseidi, este representante da, da nave nos chama e nos di que quere dar unha roda de prensa e convocamos pois, os medios contrainformativos da cidade, la Tele.cat, Fotomovimento, o colectivo Gran Press, do que eu tamén formo parte, se non mencionei foi tamén por isto, Entón, Ibrahima fala, conta e fai unha chamada aos movimentos sociais para que fagan o que poidan para aloxar temporalmente a xente que se ia quedar na rúa. En vez de enviar cada un de nós o seu reportaxe fotográfico, a entrevista, o que grava a xestía, o que grabou o outro, decidimos esto foi un xove, decidimos lanzalo o mércores cunha campaña de Twitter, facendo unha sola peza de vídeo, cos logos dos cinco, dos cinco colectivos implicados, e, a, pois, efectivamente, houbo sete mil visitas no día, a vanguardia colgou cinco veces en, despois nun prazo de días o vídeo, un vídeo dun, dun africano en primeiro plano, 25 minutos, intragable de non ser polo que estaba dicindo, pola, pola situación que se estaba vivindo ali, e... Eh, E bueno, creo que que funcionou ben, non? É dicir, todos os medios o diario.es o, o público colgaron ese ese material que de outra maneira probablemente non se teria non saído aos medios de comunicación de masa. Entre outras cousas tamén porque non se contou cos medios de comunicación para facer esta esta entrevista. Quer eu creo que se naquela roda de prensa, unha roda de prensa, entrevista un formato medio estrano, estivera algún medio de comunicación grande, pois a cousa non teria tanto No tendría tenido tanta, tanta repercusión. ¿no? Cada año, no, cada aniversario, hacemos un pequeño vídeo, un pequeño vídeo que lanzamos por, por mailing, eh, así. 365 días, 730 días, 1095 días de contrainformación ou contrainformando, non no me lembro moi ben como é. Eh, sí que me gustaría pasar o segundo aniversario, porque creo que condensa bastante o, eh, a visión que temos nos en, do que ocurre entre o cuestión migratoria e os movimentos sociais. Και τώρα απάντησέ μου εσύ. Σύντομα και χωρίς πολλά λόγια. Ήξερες τη διαταγή μου να μην θάψουν τον νεκρό. Το ξέρα. Και μόνο το τόλμησες να παραβείς τους νόμους μου. Δεν με διέταξε ο Δίας. Ούτε οι θεοί του κάτου κόσμου μα όρισαν τέτοιους νόμους. Και ούτε φαντάστηκα ποτέ πως οι διαταγέ σου θα έχουν τέτοια δύναμη. Ώστε να μπορείς εσύ ένας νητός να ξεπεράσεις τους άγραφτους και ασάλευτους θεϊκούς νόμους. Που δεν είναι ούτε σημερινή, ούτε χθεσινή. Μα αιώνιοι. Και κανείς μας δεν ξέρει από πότε υπάρχουν. Δεν λυπάμαι που θα πεθάνω. Αν όμως άφηνα ακίδευτο τον αδερφό μου, γι' αυτό ναι, θα λυπόμουν. Σου φαίνομαι άμυαλη, δεν είναι έτσι. Δεν ξέρω όμως ποιος πραγματικά από τους δυο μας είναι ο άμυαλος. Un tempo pensamos en en pois pues en en facelo mesmo en inglés, ¿no? decir, utilizando fontes en traducir, obviamente non a mesma dinámica de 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 links, pero como sempre, non hai nós non podemos facelo, non temos capacidade entre as dúas de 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 facelo. Eh, se alguén está interesado, pues que nos contacte antonia@raiz.net, eh, pero as perspectivas de futuro serían que tener alguien trabajando con nos porque ¿verdad, eh, cuando nos metemos en algún de estos proyectos un poco más gordos eh, queda medio paralizada. ¿no? Es decir, Antigonia, se nos non estamos en riva, no se publica sola, eh, siendo dudas pues a verdad que nos hace nos falta un amado para, para crecer un poco. Ou... pois pues iso, eso que nos parecería máis interesante agora mesmo que sería facela con en inglés, non? Facer unha análise tamén dos medios eh, anglosaxóns, pois pues, en sobre as temáticas que tratan que obviamente son outras, non? Moitas veces hai temas que se tratan máis pois pues, en, en periódicos ingleses que non aquí e viceversa, non? Bueno, e sobre todo polo tema, pois pues, por exemplo, na cuestión en en migratoria en en Australia, probablemente un dos sitios onde está peor agora mesmo, non? E toda a información é, é toda a información que hai fundamentalmente en inglés. É moi complicado publicar algo en Antigonia sobre aquilo porque, bueno, publicámono, pero publicámolo con links en inglés, entendemos que a xente pois pues, probablemente non os lerá tanto, ¿no? Pero bueno, ou sea que por aí un pouco. O proceso de o proceso de externalización de fronteiras consiste fundamentalmente en facer que os países que están arredor da comunidade europea exerzan de policía. Non? É dicir, que todos os países do norte de África, da, da, fundamentalmente do norte de África e incluso Turquía, pois exerzan de policía de fronteira. É dicir, eviten que os fluxos migratorios cheguen até Europa como se, como se fai este proceso de externalización? Pois a través de, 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 de convenios bilaterais, a través de proxectos como o Plan África, por exemplo, que o que fan dentro un principio, concretamente o Plan África, nun principio fala de colaboración, de cooperación, de educación, no? de desenrolo do, dos, dos países do, dos subdesenvolvidos, que se chama, pero que xa nunha segunda fase empezas a ver que o importante é o tráfico de persoas, a loita contra, contra as mafias e todo isto. Que cal foi o proceso realmente? O proceso consiste en, en suministrar eh, formación, eh, eh, gardas costeiras, eh, eh su, axudar a construcción de centros de internamento en África para que a Comunidade Europea non, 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 non teña que realizar esta labor esporca, non? digamos. Eh, cando os mortos son nos desertos da de Arxelia, non son mortos europeos, son mortos arxelinos, son mortos eh do país que no que no que morran. Eh, outro exemplo de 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 é eh, o tratado italo libio entre o tratado de pola, algo tiña un nome pomposo como pola reparación da memoria histórica colonial, unha cousa así. Fundamentalmente, Italia se comprometía a facer unhas inversións multimillonarias en Libia e Libia se comprometía a facer de policía de fronteira, por un lado, é dicir, todos os migrantes que chegaran a Libia, botalos atrás ou detelos en centros de internamento ali mesmo, e, por outra banda, aceptar deportacións de, pa... de... de persoas de terceiros países. É dicir, Libia aceptaba que lle deportaran subsaharianos E o que facía automáticamente era collelos, metelos en autobuses, elevalos ao fondo do deserto e deixalos ali. Cera, hai moitas imaxes de, de mortos carbonizados no deserto. No deserto. o proceso de externalización de fronteiras o que consigue é que, que todas esas mortes se dean no outro lado. Frontex é a xencia europea de control de fronteiras eh, é o organismo que neste proceso de unificación fiscal, unificación de todo o que hai en Europa, non? pois é a, o, o que a resposta para unificar o control de fronteiras en toda a Unión Europea. Non? Eh, se crea no 2004, eh, no 2005 se establece a súa sede en Varsovia, no gueto de Varsovia, curiosamente, isto é un detalle que é pizarro total, non? Eh, e bueno, o, a, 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 o crecemento do frontes foi enorme, non? Decir, non parte cun presuposto de 6 millóns no 2004, e no 2013 tiña xa 90 millóns de euros. As funciones principais son formación da policía de fronteira dos distintos países membros da Unión. Realiza estudios sobre as rutas migratorias para ver por onde están entrando os migrantes a Europa, para cortalas, para poñer sistemas de ultratecnoloxía nestas zonas e deixar as zonas nas que os accidentes geográficos son máis complicados de pasar para que sexa a propia natureza que se encargue de cortar os fluxos. Non? Por outra banda, tutela as investigacións en materia de seguridade, E por último, eh, eh probablemente o máis grave de todo é que Frontex coordina os boas que eles chaman de retorno conxunto e que en realidade son deportacións masivas de migrantes, non? Frontex funciona de bisagra entre entre a empresa privada e a Unión Europea. A Unión Europea a través do séptimo programa marco de de, de investigación e desarrollo, financia proxectos de de I+D, Algo que se vende como unha como un, como algo como un progreso para a humanidade. No? Finalmente, o que se fai é o, o, o FP7, o, o sétimo programa marco, financia empresas como Indra, como G4S, eh, como Tales, para eh, desenrolar sistemas de control fronterizo. Concretamente, estas empresas Indra, eh, a empresa Indra é eh, a principal promotora do proxecto Perseus. No? O proxecto Perseus é un proxecto de Eh, eh, coordinación entre os distintos centros de coordinación que hai nos países co Frontex para o control do que eles chaman a, a zona que está detrás da fronteira é dicir, para controlar as aguas internacionais do Mediterráneo o Perseus eh, é un sistema de altísima tecnoloxía de transferencia en tempo real de datos, de coordinación e... Eh, é que é a base, digamos, do, do que será o, o futuro sistema integral de control de fronteiras europeo. ¿no? Falando disto, o, per se, o, o EUROSUR, anunciado despois da tragedia que lle chamaron de Lampedusa, o ¿no? EUROSUR se plantexa como futuro sistema europeo de control de fronteiras e, ademais, como unha resposta a esas 300 mortes. ¿no? Cando este EUROSUR... Pola investigación feita pola Daniela, pola, figura en documentos de 2008 xa que se ia implantar este sistema, que se ia implantar no 2013, que se ia implantar concretamente en outubro de 2013, é dicir a coincidencia vínoles como anelo dedo, non? Que que houbera isto. se presenta como un sistema para evitar as mortes no Mediterráneo, non? cun novo eufemismo falando de salvamento, cando se, quere fala, se fala de salvamento no Mediterráneo, cando en realidad esa xente é detida, internada en centros de internamento e deportada automáticamente. Non? É decir, un sistema de control fronterizo e non un sistema de rescate, como se pensa. Non? Que o que ocorre? Todas estas empresas, o FP7 fai unhas... unhas um, convocatorias de becas para estes proxectos, as que se presentan estas empresas, non? E estas mesmas empresas, a través dos lobbies, lobbies como a, como a Security and Defense Agenda ou como, como a EOS, European Organization for Security, eh, organizan eh, conferencias Con, pois, pues, con, con, comisarios europeos, é dicir, co comisario europeo de interior, co comisario de industria, organizan estas conferencias para millorar esa relación entre a industria, a Unión Europea, xerar postos de traballo, non? Entón, finalmente, estas empresas que optan a, estes, a estas becas desenrolan estes proxectos e agora van ser as mesmas empresas que van desenrolar este programa Eurosur. Non? É dicir, son as principales interesadas as empresas privadas multinacionais en seguridade de que estes proxectos se desenrolen e de que a tecnologización do control fronterizo sexa cada vez maior. Pois son elas as que desenrolan os, os, estes sistemas. Non? Despois danse cousas como que o Frontex, o director do Frontex e Calaitinen, é asesor da Security and Defense Agenda, un lobby en seguridade, que ademais organiza eh, mestabas redondas co, coa, coa Malmström e co, co outro comisario. Non? entón fin, é como un, como un cóctel no que están metidos, tan, o que están compinchados. o Frontex realiza o que son eh, o que eles chaman os voos de retorno conxunto. Os voos de retorno conxunto funcionan da seguinte maneira. Eh, cun exemplo, España eh, ten 35 persoas de Senegal que quere deportar a Senegal, entón comunica o Frontex que vai organizar un voo de deportación a Senegal. Os países membros da Unión comunican cantas persoas queren aportar ese voo e o Frontex coordina todo. Entón, o bo parte de España, vai a Francia, recolle os senegaleses que hai en Francia detidos, vai a Inglaterra e finalmente vou a Senegal. Eh, hai dos documentos fundamentales da Unión Europea que son a Carta de Dereitos Fundamentais, Carta Fundacional de, de Carta de Dereitos Fundacionais da Unión Europea e a Carta Europea de Dereitos Humanos que proíben de maneira moi sintética en dous dos seus artigos as deportacións masivas, é, quedan proibidas as deportaciones colectivas de de de, de estranxeiros, Claro. Eh, estes es vós con 200 senegaleses con 200 nixerianos ou o que for, eh que a todas luces eh son vós de deportación masiva, eh non se consideran vós de deportación masiva porque a Unión Europea sempre eh por un lateral eh cando establece o Fondo Europeo de Retorno que é un fondo que serve para moitas cousas relacionadas a aos migrantes en, en xeral, pero sobre todo a deportación e o control fronterizo, Eh establece que si ben cada unha destas persoas que voan nestes vós, como cada un ten unha orden individual de expulsión, esses vós non son deportacións masivas. É dicir, a través dun tecnicismo burocrático se instaura e se, se legaliza a deportación masiva en Europa. O proceso de privatización do sistema de control de fronteiras sigue moi moi de preto o proceso de privatización das cárceles en Estados Unidos, non? No que empresas eh como GeoGroup ou o CCI fan todo, é dicir, compran o terreo, construen a prisión, poñen os guardas de seguridade e os sistemas de datos todo, non? Aquí non é tan así de momento, pero como xa vos contaba, a empresa privada é a principal interesada en que se tecnoloxice máis, se controle máis. Non? Que empresas? Eh, pois española e Indra principal. Non? Española, Indra é a responsable da, da dos aparatos, das cámaras que, que as que gravaron a, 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 patrullera que pasou por enriba da pateira. Iso foi gravado cun dispositivo creado por Indra. Eh, Proitexa é unha empresa que deseña a, a a valla tridimensional de Melilla. Proitexa é unha empresa que é de Juan Rosel, o capo da patronal. Este individuo despois fai comentarios na prensa eh, dicindo pois, que a migración agravou o problema da crise ou que non debimos deixar entrar tantos migrantes. Claro, porque ten intereses directamente nesto. Non? decir, el, o mantemento tamén da, da, do perímetro fronterizo tamén é unha empresa deste homem. Eh, Iberia, por exemplo, Iberia ten practicado deportacións durante anos. Nun avión de Iberia mur, morreu, morreu pero eh, a, a Un individuo que estaba sendo deportado ao seu país e que se asfixiou porque viña cabo boca tapada con, con tape. ¿no? Recentemente saiu este contrato que, que, que o goberno firmou con Air Europa e con Swifter para facer eh, deportacións masivas directamente. Un contrato de 11 millóns de euros. Eh, Claro, hay una cosa que, que a nosotros también nos llama atención poderosamente que es decir, con todos estos gastos que se fan nesto decir, por qué no se protesta si se protesta porque se gasta porque hai un gasto público excesivo en case todo, pero non se protesta porque se gasten 11 millóns en vos de deportación ou 3 millóns en manutención de, de, de en centros de internamento dos dos presos, ¿no? Despois pasa unha cousa con todo isto, es con que se financia, con, como financia España todo isto? O fondo europeo de retorno a a quota que lle que lle corresponde a España, España decide como empregala o goberno español hai uns anos fixo aquel plan de retorno voluntario, se vos lembrades, non? un plan que era ti decides, non? ti decides o teu futuro, non? un plan no que parecía como que, que pois pues que, que a xente se podía volver, e dicía, eu me quero volver ao meu país, eu eh, che pago o billete e volves. Non? Esto non foi así. Entre outras cousas, por que? Porque a maior grande parte do Fondo Europeo do Retorno, non foi para este fondo de retorno, plan de retorno europeo eh voluntario, senón que foi empregado en deportacións forzosas. É dicir, é moito máis económico de ter a 50 persoas e deportalas todas xuntas que pagar 50 billetes de turista eh a pois a 50 familias, non? Entón, se prioriza a deportación sobre o retorno voluntario. Igual que, que, que en Europa, se prioriza a deportación masiva sobre a deportación individual. Porque que o que ocorre? Que unha deportación, o momento crítico dunha de deportación, o momento no que a persoa que está sendo deportada ten maior capacidade de resistencia, o momento no que se sube ao avión. É dicir, o momento no que, a que as dúas policías ou tres policías que vengan con él intentan sentar a esta persoa no seu asiento, Esta persoa se resiste, grita, se resiste, se resiste e grita. Entón, nese momento, a autoridade máxima é o piloto de avión, se o, o piloto de avión decide que non voa, non voa. Os mesmos eh, pasaxeiros, moitas veces, protestan e se niegan a, a voar. E, de feito, faría dende que un chamamento a exercer os nosos privilexios como europeos blancos, e cando veamos un, unha actuación destas, de negarnos a voar de ninguna maneira. Non? Porque a meirande parte desta xente, ainda por riba, é xente que simplemente non ten documentación para estar no país. Non? Pero volvendo frontes, por que se prioriza precisamente dende, dende Europa a deportación masiva? Pois pues porque hai menos resistencia, non hai resistencia posible. Son vos nos que só o personal do Frontex, personal policial, a, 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 tripulación do vo, un monitor de dereitos humanos, en verso médico. É dicir, aí non hai posibilidade de resistencia, non hai posibilidade de complicidade con ninguén, e que, ademais, eh, nese mesmo documento no que se instaura o Fondo Europeo de Retorno, eh, se di que con este fondo se financiara tamén a elaboración dun código de conducta do Frontex. Non? Un código de conducta para este tipo de voz. O código de conducta, entre outras cousas, pon que, si ben queda prohibida a sedación forzada das persoas durante as deportacións masivas, en casos excepcionais, oh, eh, creo que exactamente di, salvo en casos de emerxencia. E despois defino os casos de emerxencia, considero o caso de emerxencia, o resistirse, o gritar, todo este tipo de cousas. Non? Por lo tanto, oh, Aquela polémica cando Rajoy e dicía Rubalcaba Dígame vostedes, están sedando xente nas deportacións Outro dicía, non sei, sé, eu si, sí, non sei sé" queda legalizada cando se establece o Fondo Europeo de Retorno se establece simultaneamente a deportación masiva e se autoriza a sedación forzada sin ningún tipo de autorización judicial é dicir, é o axente que está ali o que decide se ten que sedar unha ou non a persoa A Lei de estranxería establece que cando unha persoa é detida intentando entrar no país eh, como foi o caso destes, destes asesinatos de Melilla, a persoa ten que ser detida, se lle ten que ofrecer un traductor, asistencia xurídica gratuita, e ten que ser registrado nunha comisaría de policía, registrado a, a, a detención, non? a, a interceptación desa persoa. Esto que di a lei de estranxería. O convenio que hai con Marrocos, vou partir dese caso concretamente, fala de que a persoa ten que ser previamente registrado nunha comisaría de policía, é dicir, a súa detención, é que cando se entregue a Marrocos, Marrocos ten que facer un recibo, estender un recibo non? de recepción desa de persoa. Neste caso de, de Melilla non se cumpliu nin a unha nin a outra. É dicir, nin sequer o tratado ese que, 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 que xa vai contra a lei, non? É, dicir, é un tratado que se fai co, co Marrocos que vai contra a lei de estranxería, non? É, dicir, xa hai un choque aí, pero que nin sequera se cumpliu ninguna delas. Unha devolución en quente é a detención dunha persoa tentando entrar nun país, detención, non, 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 non entrando, no, non que se lle para na, na, no aeroporto, non? É, dicir, como estes casos, ou como que entra na patera, non? e a devolución automática, sen rexistro e sen ningún tipo de proceso e sen ningunha tutela judicial de ningún tipo da persoa a outro país. Non? Cando moitas veces eh, o que ocorre que as persoas son devoltas a países do que non, non, non proceden. ¿no? Entón, esta é unha práctica que se fai en España dende hai, o ministro, dende hai dez anos, que se fai no río Ebros en Grecia e que se fai probablemente nas costas de Albania polas portugueras italianas, é dicir, é unha política estructural da Unión Europea. Non é que aquí había uns un puntuais violacións da lei, non, é unha práctica de feito excepcional pero igual que outras moitas prácticas excepcionales que, cos que se rixe a migración en Europa, pois é a norma, se fai como norma. Dicir, a excepcionalidade dunha devolución en quente é a mesma que a detención dun individuo que non ten documentación un no centro de internamento para estranxeiros cando, as, cando, a, cando a lei o, confo, o, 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 contempla como unha excepción á norma. Dicir, son casos de excepcionais, unha persoa que non teña domicilio, que teña risco de, de fuga, debe ser internada no centro de internamento. Sen embargo, calquer persoa detida sen documentación é eh automáticamente te un centro de internamento estranxeiros. Os centros de internamento son espazos de son espacios eh que na lei non veñen considerados como espazos eh, penitenciarios, pero que a arquitectura é unha arquitectura netamente penitenciaria na que son detidas persoas 80% que non pasaron por diante do enxuice, que non cometeron ningún delito. É dicir, simplemente non teñen a documentación para estar no país. A meirán de parte destes novos ilegalizados son xente que perde a documentación cos últimos cambios da, das leis, da lei de estranxería, e que non... É dicir, o centro de internamento, o precedente non é a prisión. É dicir, o centro de internamento... é eh, históricamente, se cara atrás, o centro de internamento precedente podería ser a, así si, máis próximo Isla Dawson en Chile, a Escola de Mecánica da Armada, os campos de xaponeses en Estados Unidos, os campos de concentración dos anos 30, non de exterminio, eh? de concentración, que é ben distinto. É dicir, durante 10 anos se concentrou a xente e chegando ata to, Boer e a concentración de Weller en Cuba. É dicir, se elixe un sector da poboación sen ningún tipo de, de delito ni nada, e se lle concentra. Se, se, se lle fecha nun espazo, durante a historia, este, ese grupo social vai variando. Non? Oxe son os migrantes. Bueno, eu creo que as institucións, sendo institucións dun Estado, sabes, só poden ser racistas. Decir, porque o Estado, para min, se fundamenta eh, pues nun orden racializado da sociedade, e cando se funda, se funda tamén como se funda cun, cun proceso colonial bestial, cun establecemento, unha xerarquización en función das razas. Es decir, o Estado, para min, non... Decir, non, non teño máis que dicir só pode funcionar esa maneira porque é unha estrutura que é como é. ¿no? O problema é a sociedade. ¿no? E dentro da sociedade, para min, o problema non é a sociedade, senón concretamente os movimentos sociais. O que está a ocorrer nos movimentos sociais. Es decir, eh... Cando 15 persoas morren a pelotazos de goma e ahogadas, afogadas e demais, eh, en Barcelona erábamos 300 persoas unha vez máis. ¿no? 300 persoas. Esto mismo se comparamos coa reacción que houve cando cando houve as cargas policiais aos estudiantes de Valencia, non ten nada que ver, dicir, houve miles de persoas, non? na rúa protestando. Si que é certo que agora nos medios, isto saiu moito nos medios, pero tamén é certo que isto foi algo clamoroso, non? E 15 persoas es no auga, man, bueno, unha cousa tremenda, non? Pero a reacción non é a mesma. É dicir, pensar que pensar nunha situación contraria non contraria xa imaginando non xa que, os, que, que, que fora a policía española que os matara, imagínate que fora a policía marroquí es, no? a que matara 15 tipos intentando entrar en Marrocos así, pero que se fora a española tamén, é es dicir primeiro, o ministro non creo que saíra dicindo ese tipo de, de, de cousas que saí dicindo porque eso tamén penso que o di porque él realmente cree que esas persoas son menos, non? Porque senón, pues, apetiría unha investigación, se depurarían responsabilidades, porque houve 15 mortos, carallo. E a verdade é que non viñan con, con cimitarras na boca, nin con fusiles, nin nada. Entón, claro, eh, mm, sí que creo que a resposta, cando a morte eh, dunha persoa mm, estranxeira, eh, falo de estranxeiro extracomunitario, non conta tanto como a morte dun blanco europeo e as respostas ante a agresión, se mortes en custodia policial, non son a mesmo. E isto, e aquí vou tirar un termo que que eu lle deu a Daniela que é a distancia colonial, ¿no? Es Probablemente se deba a una, a una incapacidad de, de empatizar. Es consciente que está en el mismo territorio que a ti, que está en una situación peor que a ti, porque el migrante ilegalizado, o precario último, o obrero más precarizado, y no hay maneras de que respuestas se sean nin, ningún nin, nin millón de veces menor. ¿no? Son mortes que non, parece como que no contan tanto. ¿no?